Esta cona non é miña, esta cona non é non, simplemente un sono, unha fantasía no meu corazón. Esta cona non é miña, esta cona non é non, unha trangallada, unha controversia na miña razón. Esta cona non é miña, esta cona non é non, simplemente un sono, unha fantasía no meu corazón. Esta cona non é miña, esta cona non é non, unha trangallada, unha controversia na miña razón. Ti. Unha vez, logo de tocar esta peza, un rapaz díxeme: Jachía, esa peza non é así. E digo, coño, entón como é? Non, é que esa peza tocase de outra maneira. E digo, bueno, pode ser, non che digo que non. Chámase Virtual Love. Entón dixenlle, mira, rapaz, esa peza chámase Virtual Love como segundo nome, porque como primeiro nome chámase Esta cona non é miña. O que pasa que, claro, como comprenderás, titularlle a unha peza Esta cona non é miña, pois pode ser un pouco violento para algún. Entón chameille Esta cona non é miña ou Virtual Love. O de que non a toco ben depende do punto de vista de cada quen, porque ás veces semella como os comentaristas que comentan o fútbol. Eu, desde logo, se fose seleccionador nacional, levaría como equipo titular a todos os comentaristas de televisión. Ganamos seguro mundial. Veña, Esta cona non é miña foi adicada no seu día, fai moitos anos xa, a meu amigo, colega e lazarillo Aarón Hermida Mora, nunha noite buscando un tesouro polo medio do monte, alá nas terras do Rosal. Xa amigo, xa soubo un pouquiño máis. Virtual Love, Esta cona non é miña. Lume.